14 de setembro de 2006, bueno, que ven na parte expositiva, donde se conceden tres concesións de explotación a Erinsa, se otorgan as concesións o 14 de setembro de 2006 ata que a finais do ano 2012, principios de 2013, denegáronse as licencias urbanísticas para explotar a concesión. Ben, estamos falando de unha minería do Seixo. Por lo tanto, da sensación, ou pode dar a impresión, de que o seu impacto sobre o territorio e sobre a economía da zona non é moi forte. Sin embargo, non é certo, porque é unha minería que destrúe o máis importante, que a parte superficial da terra, é decir, o que destrúe é a potencialidade da propia terra, a súa riqueza agraria e, polo tanto, o futuro das explotacións agropecuarias da zona. Os Seixos teñen a parte superior da terra importante por moitas cuestións. Unha, porque ten elementos físicos, ten Seixo, teñen unha composición que é a que permite, por un lado, a fertilidade da terra, e por outro lado, Seixos permiten tamén drenar a terra e que esta sexa tamén productiva e non se encharque, pero ademais tamén contén vida que traballa esa terra, que oxixena, nitroxena, etc., determinados seres vivos que fan funcións que enriquecen esa terra. Esta minería o que fai é desprotexer esa terra, quitarlle todo ese beneficio a esas terras. E, polo tanto, donde hoxe temos prados e terras fértiles, donde se está traballando a terra, se van a quedar lagoas de aguas mortas, porque evidentemente vai baixar o nivel da terra, polo tanto esa terra vai quedar encharcada e non vai a ser posible recuperar as labores agrarias nesas terras. As carballeiras desaparecerá, polo tanto, o medio de vida de moitas familias a cambio duns pouquiños postos de traballo mal pagados, traballo precario, polo tanto emprego temporal, e que despois van a devolver, porque ademais no, é un réximen de alugueiro, devolven a terra feita un ermo, donde non se pode plantar nada. Polo menos, os estudios, a xente que entende, eu non entendo, pero os estudios o que din é que durante 12 anos, como mínimo, esas terras serán infértiles. Polo tanto, aquí o que se trata é de ter nunha balanza que modelo produtivo queremos. Claro, por un lado levamos anos apostando, subvencionando e axudando para que a actividade agropecuaria gandeira se sosteña, e por outro lado lle damos máis valor a explotacións mineiras con moi pouco percorrido no terreno, con moi pouco valor, con moi pouco emprego e de moi pouca calidade, e que sin embargo vai a condenar 12 anos esos terrenos a non ser productivos. Polo tanto, entendemos que en esa balanza é importante defender a actividade agropecuaria, que é o que mantén a pouca poboación que nos está quedando no rural. Sabemos que a minería o que leva é traballadores en ese momento, mentre dura a explotación, despois se marcha e queda o deserto, porque marcharon as persoas que se dedicaban a actividade agraria, porque a minería lle impide vivir de esa actividade, e por outro lado, cando abandonan a mina, queda un ermo que non é posible durante 12 anos que sirva para nada. Ademais, estos permisos entendemos que incumpren incumplen algunha das cuestións que daría lugar a que se declaren caducadas según o Real Decreto 2857/78. Donde, por exemplo, por incumplimento da briga de iniciar os traballos no plazo dun ano a partir do otorgamento da concesión, xa van alá moitos máis anos e, sin embargo, por parte da Xunta non se declarou caducadas as concesións. Incumplimento grave reiterado dos plazos da forma de intensidade dos traballos, da obriga de presentar un plan de labores anuais. É dicir, hai varios incumplimentos que dan lugar a que se anulen esas concesións. Por eso preguntamos por que
A todo esto, en este caso hubo varias peticións para que se declarara a caducidade das concesións. A primeira se presentou o 28/3/2013, outra o 6/7/2015, e se acaba de presentar outra hai apenas uns días, o día 5/5/2016. É dicir, a xente da Terra Chá, as persoas que viven na Terra Chá están preocupadas. A xente que vive da agricultura na Terra Chá está preocupada por estas concesións. Por iso preguntamos unha, por que non contestan a estas solicitudes que se fixeron, teñen agora unha aí do día 5, que poderían contestala ou ser a última, e por que non aplican, non declara a caducidade da concesión en función desos incumplimentos que relatei. Por la miña parte nada máis, espero a súa contestación. Grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Para dar resposta a súa pregunta, señor director, ten vostede a palabra. Moitísimas gracias, señora presidenta. Señora Martínez, a minería non destrúe nada. A minería altera superficies, ¿eh? E unha vez alteradas, a restaura. Vostede considera de que na Terra Chá están preocupados porque quedan yermas, ¿eh? As hectáreas de agrarias, ¿eh? Por esta actividade. Mire, esta actividade de explotación de xeixo pois está moi arraigada na comarca de Santiago, moi arraigada, ¿eh? Pregúntelle aos agricultores, ¿eh? E ás explotacións agrarias da comarca de Santiago de Frades, ¿eh? Si realmente as terras quedan yermas coa utilización, coa explotación efectivamente do xeixo. Pero dito isto, porque todo o que dixo vostede, todas esas afirmacións grandilocuentes e categóricas carecen absolutamente del máis mínimo rigor técnico, dito isto, señorías, e vou deixar constancia en sede parlamentar de que estas tres explotacións estas tres concesións de explotación de xeixo, que abranguen 5.760 hectáreas localizadas nos concellos de Castro de Rei, Cospeito, Apastoriza, Abadín, Vilalba e Río Torto, foron otorgadas en setembro do ano 2006. É dicir, foron otorgadas pola esquerda nacionalista que gobernaba este país, e curiosamente 10 anos despois esa misma esquerda nacionalista pide a caducidade de esas concesións. Vostede, para xustificar tal petición, fai mención, invoca os incumplimentos recollidos no artigo 109 do Regulamento Xeral para o Réximen da Minería. Incumplimento da obriga de iniciar os traballos no prazo dun ano a partir do outorgamento da concesión, por incumplimento grave ou no seu caso reiterado do prazo, forma e intensidade dos traballos aprobados nos proxectos e plans de labores, etc. Pois ben, señoría, estes incumplimentos non existen. En realidade non existe ningunha causa de caducidade aplicable a estes dereitos mineiros. E a razón é a seguinte. Como vostede debería saber, para iniciar os traballos mineiros, unha vez outorgada a concesión de explotación, é preciso obter as licencias municipais urbanísticas e de actividade. Pois ben, a empresa concesionaria, ao tramitar estas licencias municipais urbanísticas e de actividade, resulta que a autorización administrativa urbanística autonómica previa foi anulada. E como consecuencia desta anulación, a empresa interpuxo un recurso contencioso administrativo aínda pendente de resolución. Por tanto, a empresa, a concesionaria, non inicia os traballos de explotación porque non pode. Non inicia os traballos de explotación non por causas imputables á concesionaria, sino por causas alleas á mesma. A concesionaria, como digo, ten interposto un recurso contencioso administrativo pendente de resolución, presenta anualmente os plans de labores e informa periódicamente a Administración Mineira sobre o estado de tramitación dese procedimiento contencioso administrativo. Na súa consecuencia, non hai causa de caducidade alguna, non se pode caducar un dereito, señoría, cuxa executividade está pendente dunha resolución judicial. Nada, moitas gracias, señora presidenta.
Moitas grazas, señora Martínez. Turno ahora para aclaracións por 3 minutos. Sí, bueno, claro que partimos de cuestións que parecen matices, pero que son moi importantes. Di o señor Tauz, esa minería non destrúe, altera, e despois se restaura. E eu digo, ben, pero fai outra cousa distinta do que había, vale? E podemos falar do famoso Lago das Pontes, que parece a maravilla máis maravillosa del mundo, pero montaron outra cousa distinta. Por lo tanto, non restaura. Restaurar é coller e volver a transformar o que se deixou para que quede máis ou menos como estaba. Aquí se fai un lago. Bueno, aquí se fai un lago. Evidentemente, en un lago non se planta nada, verdad? Entón, a mí me parece moi ben. Vostedes queren transformar Galiza en outra cousa. Podemos facer un país de lagoas, de lagoas contaminadas. É un modelo de producción, de cales son, donde están os sectores productivos. Vostedes lle parece que a minería favorece o desenrolo de Galiza, e eu penso que a minería favorece sempre que non destrúa outros sectores productivos, que son os que están xerando beneficio, ganancia, asentando poboación no medio rural, e que ademais levan consumido moitos cartos públicos para defender estos sectores, precisamente, porque se consideran fundamentais para a economía de Galiza. Por lo tanto, vostedes non teñen en conta a destrución de postos de traballo, a destrución de formas de vida, e a destrución incluso de bens culturais, de bens patrimoniais, da paisaxe, en función dunha explotación que vai durar un tempo corto e vai a deixar outra cousa que servirá para algo ou non servirá para nada. Solo hai que pasear por Galiza para ver como o ben que as explotacións mineiras nos deixan despois as explotacións. Cando se retira, deixe aquelo que é unha maravilla. Por eso os veciños non protestan, por eso hai manifestacións pedindolle a Xunta que autorice todas as minas, porque os veciños solo ven riqueza. E saben que cando a mina marcha, que lo vai ser ainda moito máis rico. Home, por favor, non nos tomen o pelo. Vale, é o modelo productivo da Xunta de Galiza. Como é ENCE o modelo productivo da Xunta de Galiza. Como son os eucaliptos o modelo productivo da Xunta de Galiza. Pero non engañen a xente. A minería destrúe o que hai. Durante 12 anos vai ser imposible producir nada nesas terras, pero é a súa aposta. Polo menos teñan o valor de decir a verdade, porque a xente o sabe. Nada máis. Moitas gracias, señora Martínez. Xa para rematar o debate desta pregunta, señor director Xeral, ten vostede a palabra. Realmente, señora Presidente, non sei que teño que replicar ao que se acaba de manifestar. Non obstante, le diré, señora Martínez, de que vostede está confundiendo restauración con reposición, e unha cousa que a mí me deixa atónito. Si estas concesións que vostede di son tan deturpadoras, son tan esquilmadoras, son tan transformadoras, ¿por qué as aprobaron? ¿Por qué os otorgaron vostedes? Es que é necesario a coherencia, é necesaria a coherencia. Non, en política é necesaria a seriedade, é necesario o rigor e é necesario ter unha unidade de criterio. Mire, para rematar e deixar perfectamente constancia do obxecto da súa iniciativa, vou a dar lectura literal a la conclusión do informe emitido o 7 de novembro do ano 2014 polos servicios técnicos da Xefatura Territorial da Consellería en Lugo, informe técnico que trae causa precisamente desas denuncias e desas solicitudes de caducidade dos dereitos mineiros. Por todo lo expuesto, la presentación de planes de labores anuales, comunicación de inicio de labores, las posteriores comunicaciones de imposibilidad de realizar los trabajos programados por falta de licencia municipal, presentación de los proyectos sectoriales y la interposición del recurso contencioso administrativo ante el Tribunal Superior de Justicia, no es imputable a la titular de esos derechos mineros el retraso en la explotación efectiva, en tanto no sean resueltos definitivamente los procesos relativos a la obtención de la licencia urbanística. Señoría, esta é a realidade.
xa sei que non lle gusta, xa sei que esta realidade lle incomoda, xa sei que non lle gusta que aquela esquerda nacionalista a houbera xerado, pero estas son as miñas explicacións que espero que lle sirvan para soportar mellor esta realidade. Máis nada, moitas gracias, señora presidenta. Moitas grazas, señor Tauces. Pasamos á seguinte pregunta.